tarde, moitas grazas por asistir hoxe á presentación de Alén da Néboa de Pedro Rodríguez Villar. Este foi o Premio Xuventude Crea da Xunta de Galicia, o premio de novela curta do ano pasado, que se publicou este ano, como é habitual, non? En Xerais publicamos este libro na colección Redes, que é unha colección pensada para renovar todo o ámbito da literatura galega, para coller novos e novas voces, porque é moi relevante para calquera literatura estar sometido sempre a ese proceso de regeneración, de rexuvenecemento, que ademais habitualmente trae consigo casi sempre a innovación, non? Que moitas veces ven da man das persoas que asoman a literatura desde as novas voces, non? Pedro é xornalista, naceu en Nigrán e ten iso tamén moito que ver con, aínda que vive en Vigo, pero ten moito que ver coa novela, porque son dous espazos importantes na novela, tanto Nigrán como Vigo. E Alén da Néboa é unha reflexión, eu diría que en certa medida dolorosa, porque é certo que na novela sí que hai bastante dor, non? Sobre o papel da felicidade, o papel que a felicidade cumpre na nosa sociedade, non? Como encaramos a felicidade, como nos relacionamos coa vida para conseguir esa felicidade, non? E tamén como os efectos da tristeza e da depresión nos condicionan na nosa vida e como incluso nos fan asimilar determinados comportamentos, non? E iso ligado aos estereotipos que existen na sociedade contemporánea, que se nos impoñen desde o modelo de sociedade que vivimos, pois é o que dá lugar a esta novela que ten moito de reflexiva, hai unha gran reflexión, obríganos a reflexionar, pero como dixen noutras ocasións, non é unha novela filosófica, non, sino unha novela fantástica. Eu creo que iso é o primordial na novela, pero tamén unha novela de aventuras na que hai unha acción moi trepidante, non? Que sempre queremos saber que o que sucede, en a que se mesturan fantasía e realidade, non? Porque creo que esa é unha das grandes virtudes desta novela, que é capaz de fundir nun plano único fantasía e realidade, que son, digamos, dous planos que habitualmente están moi diferenciados, non? E sorprende precisamente como é capaz de fundilas con coherencia e con verosimilitude, non? Que é algo fundamental nunha novela, non? Que haxa verosimilitude, non? Así que, como decía, unha novela de acción moi trepidante, pero tamén moi ben pensada, non? Moi ben xestionada intelectualmente para que a novela saíse ben e tivese bons resultados, non? Os protagonistas da novela, hai moitos protagonistas, os principais son Mario, Ledicia, Luqui e Norok, son susceptibles de participar nun programa precisamente de doazón da alegría, non? Que é algo que nos sorprende moito, é dicir, son persoas que en determinados momentos poden doar, digo poden porque non todos os personaxes suceden, non? Entón tampouco convén desvelar demasiado, non? Poden doar alegría, que é algo que non sempre temos, a persoas que carecen dela, non? E en ese sentido a novela nos leva tamén a unha situación moi distópica, non? Non sabemos se isto vai ser posible no futuro, porque o futuro é tan impredecible, sobre todo nos tempos en que vivimos, que é moi difícil de saber, non? Parece hoxe en día moi distópico, e probablemente diríamos que non, pero que non sei a decir, tamén hai moitos anos que levaríamos sempre un teléfono connosco, non? E que estaríamos permanentemente comunicados, ou que faríamos tantísimas cousas a través del, non? Entón, neste sentido, desde hoxe sí que nos presenta unha situación distópica, non? E é un perfil que tamén ten a novela, non? Ese perfil de distopía, non? Dentro dese perfil que ten a novela, que é fantástico, pois hai dous espazos, e estes dous espazos que están moi separados xeográficamente, están separados polo bosque, pola néboa, son Baroña, que é un espazo imaginario, poboado por deuses e sereas, non? E outro espazo que é un espazo físico real, non? E que está constituído basicamente por Nigrán e por Vigo, non? Que son eses dous lugares que
constitúen o núcleo principal, non? E eses dos espazos entrecrúzanse, non? E aquí sí que me remito ao que decía antes, non? Hai unha especie de xogo de enganos, de perversidades, pero están tan ben entrecruzados eses espazos que non notamos digamos que sexa algo extraño, non? Todo o contrario, é dicir, parecenos algo absolutamente verosímil, non? Así que o que nos plantexa esta novela é ata onde estaríamos dispostos a chegar como individuos, como persoas que habitamos unha sociedade moi concreta, que está de hoxe, pero tamén quizáis na sociedade do futuro, nestes momentos en que a inteligencia artificial está aí, é bo facerse este tipo de preguntas, non? Ata onde poderíamos chegar, ata onde seríamos capaces de chegar para ser felices, non? Eu creo que esa é a gran pregunta que define esta novela, non? Non quería decir nada máis, quero darlle a palabra a Pedro e conversar un pouco con el. Boa tarde, Pedro. Grazas, Fran. A verdade é que o resumiu genial, un pouco máis podo dicir eu. Xa lle dixen a última vez que fixemos a anterior presentación. E tamén quería aproveitar antes de falar desta novela, pois dar as grazas a Cartabón por terme aquí. Esta primeira novela, a verdade, estame a descubrir un mundo co que sempre soñei, un mundo que ao final imaginaba como era un mundo de ter a túa propia novela, a falar dela. Outro día estive nun club de lectura falando dela e a verdade é que descubres moitas cousas e descubres cousas da túa propia obra que ao mellor ti non sabías que estaban aí porque ti pos aí parte de ti, pero non sabías que querías reflexar iso, non? E hai cousas que dixeches que podría reflexionar moito, coño, por eso dicen iso. Nada, quería tamén de novo darvos as grazas por terme aquí, unha ilusión tremenda para min. Coñecínvos en marzo para unha reportaxe que fixen, bueno, iso é secundario. Verme aquí con vos, con ese proxecto que deixachedes tanto amor no proxecto de Cartabón, creo que tamén ese amor que hai detrás de Cartabón, creo que un pouco do amor que eu nesta novela reflexiono sobre o amor como evolución e curación da tristeza, que creo que incluso falando de distopía, eu creo que é máis falar nesta novela sobre unha reflexión sobre o amor. Unha historia de amor que tedes vos aquí e gustaríame dicila solamente por iso, porque o sentín aquel día. Eu creo que ese amor está un pouco no libro, que un amor por querer estar mellor, por querer sorrir, por querer curar, ¿no? Que un pouco creo que é o tema central deste libro. Mais alá da tristeza, que tamén, por suposto que, pero a tristeza sen o amor é soidade horrenda, non? Só quería facer esta reflexión inicial e nada, como se queres, pois falamos un pouco ti eu, encantado. E grazas por vir tamén aos que estades aquí. Como definir esa novela? Unha novela fantástica, unha novela de amor, unha novela de aventuras, unha novela como, para ti, cal sería o corpus central da novela? Sí, eu creo que unha novela de aventuras, non o uso, pero a estrutura de unha novela de aventuras, pero neste caso, digamos que o antagonista, ademais de ser da propia sociedade, que pode ser a sociedade nosa, o antagonismo aos malos, digamos, son partes de nós que nos dificultan ser felices, non? Entón é unha historia de aventuras na que loitamos contra a nosa propia tristeza. Creo que é un bo resumo desta historia, ademais de ter fantasía tamén, outras cousiñas que poderíamos profundizar, claro. Pero non quero ser pesado. E con respecto a esa vontade distópica, non, que aparece na novela, realmente ti, digamos, tes ese medo, é unha especie de advertencia, porque no fondo as distopías teñen algo de advertencia, ou non, simplemente, digamos, está na trama da novela, pero non, digamos, non pretendes alertar de nada, é dicir, cal é a túa intención tamén? Pois mira, no club de lectura outro día, que é un club de lectura de Nigrán que se chama Lucenza, xa o digo por aquí, xa que estamos en vídeo, pois dicíanme, ti pensas que isto vai pasar? No que a tristeza sexa un negocio, non? Loitar contra a tristeza sexa un negocio, esa distopía que está no libro. E eu reflexionando aí, cando falaba imos a reflexionar sobre o que escribín respecto
as cousas que me din outras persoas que leron o libro, que para mí está sendo o máis bonito deste proceso. Digo, ostra, se distopías existe hoxe de alguma maneira, non? Canto custa tratar unha enfermidade mental, a Seguridade Social ten unhas listas de esperas moi grandes en temas de psicología e saúde mental. Se non tes que ir ao privado, as persoas sen recursos non teñen outras alternativas. De alguma maneira estamos vivindo nesa distopía. Isto al final, a distopía deste libro un pouco máis exagerada, creo, pero creo que o problema do que fala o libro é un problema real no que vivimos hoxe. Todos e todas. O sea, estás convencido que falas máis do presente que do futuro, non? Nese sentido. Sí, eu creo que sí. A mellor hai un mes non está tan convencido, pero hoxe sí, estou máis convencido de cando escribín. Quero dicir, ademais de que existeza o amor é algo universal, como loitamos, que recursos temos para axudarnos nun problema de saúde mental, é un tema totalmente de actualidade. Penso que ninguén solo pode sair ben de un problema así. Por iso é tan importante os recursos e as redes de axuda, que é un pouco que fala o libro. Parece unha reflexión psicolóxica, pero para nada o é tampouco, porque está basado nunha estrutura de aventuras. A saúde mental é un tema fundamental. Hai moitos personaxes que saen dese lugar, ou os que saen dese lugar chamado Baroña, que ás veces dá a sensación de que precisan ese recurso da saúde mental, non? Hai eses dous polos, non? É dicir, Baroña, digamos, e o que está alén do mar, non? É dicir, e ademais a portada é moi simbólica, non? É dicir, é a travesía, non? Desde Baroña alén do mar, non? Como creaches esos dous mundos que aparentemente son tan opostos, non? Baroña é o mundo da fantasía, imaginario, e alén do mar, que é o mundo real, un mundo ás veces duro tamén, non? Eu creo que en mí mesmo, creo que en casi todo o mundo conviven eses dous mundos, non? O mundo da imaginación, o mundo da realidade, pero o mundo da imaginación está construído baixo as nosas emocións. Entón pensei, como a sociedade actual construiría un mundo baseado nunha emoción, na tristeza, para curarse a si mesma. E a partir desa reflexión de egoísmo, pois creei un mundo que é imaginario, pero digo, eles viven coas regras dunha sociedade e dunha estrutura calquera. Podría ser unha aldea do Curel, quero dicir, ou unha aldea en Baiona, unha parroquia en Baiona. É unha sociedade que vive coas súas normas, que entende o mundo dunha maneira, e iso justifica o que fan despois, pero como poderíamos ser nós. Simplemente que teñen normas distintas ás nosas e entenden o mundo de unha maneira distinta a nós. Pero non creo que tampouco sexa unha sociedade imaginaria, porque é unha sociedade humana, que se rixe coas estándares humanos. Non sei, estou ponendo filosófico aquí. Poderíamos chegar a pensar que, digamos, Baroña representa un pouco a ignorancia, o descoñecemento, o falso mito tamén, non? E alén do mar o coñecemento e a civilización, ou non, ou a realidade é moito máis complexa que ese? Eu creo que realmente son o mesmo, simplemente que viven realidades distintas. Eu creo que se a min de pequeno críanme cunhas ideas, fanme entender o mundo dunha maneira, até que saio máis alá da néboa, non? Alén da néboa, non podo ver outra realidade, entón eu vou me criar baixo a realidade preconcebida, como creo que pasa sempre. Acórdame un bacharelato estudando antropoloxía, tínhamos un profesor que era unha maravilla, verdad? Explicábamos a sociedade humana a través do cinema. Recordo ver películas en coreanas, africanas e galegas, e ao final ves que o mundo e as cuestións fundamentais que todos sentimos moitas veces enténdense de maneiras distintas. Entón, non hai unha sociedade mellor que outra, creo aquí, simplemente que é unha sociedade que subyuga a outra. Creo que esa é a chave, como pasa tamén no mundo real.
E tamén estás dicindo, en certa medida, como determina a educación, non polo que dis, non? É dicir, como a educación nos determina e nos condiciona, non? Claro, A nosa visión do mundo. xa non tamén. solo a educación, a cultura, que ao final é un construto social. Todos somos construtos de vivir en sociedade, pois somos seres humanos. É que vivimos en comunidade, entón as normas de comunidade van nos marcar a nosa maneira de entender o mundo. E cada vez é un asunto que me interesa moito, e un asunto tamén que creo que é moi interesante cando falamos de emocións universais como é a felicidade, o amor, a tristeza, que son emocións que calquera sociedade humana vive, calquera persoa, individuo ou colectivo viven a súa maneira, pero ao final os sentimentos son moi similares. Creo que o que está aquí no libro, ao final as dúas protagonistas son de mundos totalmente distintos e ao final curan porque entran en contacto entre sí mesmos. Curan, digo entre comillas, porque aí está a historia se queredes ler. Pois entón, falemos un pouco dos personaxes, non? Xa que os citas. O personaxe principal, en certa medida, é Ledicia, non? Que é o motor, non? É digamos, a persoa que demostra ter coraxe, que demostra ter como vontade de superación, e realmente é o que arrastra, é o personaxe que arrastra a acción, non? Quen é realmente ese personaxe? Ledicia é unha persoa nova que está chea de soños, que quere cumprir o que lle dixeron que tiña que facer dende pequena para o que se preparou, e que unha vez chega a ese momento no que ten que decidir voar, non? Pois descubre un mundo que non é o que lle prometeron, un mundo que non é o que lle imaginaron. Creo que Ledicia podría ser calquera persoa nova que ten unhas expectativas e o mundo devolvelle outras realidades. E a evolución de Ledicia vai en como teño estas expectativas, esta realidade, como podo vivir na realidade sen perder as miñas expectativas e os meus soños, non? Entón creo que podría ser calquera persoa que teña ahora entre os 20 e os 30 anos, creo. E tamén calquera persoa maior que máis maior que diga esta vida non é a miña, quero cambiar. Penso que é outro sentimento universal, non? Chocar contra a realidade e sentir que non és feliz nesa realidade. Pero tamén desde a rebeldía, non? Porque ela é rebelde, probablemente é o personaxe máis rebelde da novela, non? É que eu creo que cando ti loitas contra unhas expectativas, aínda que sesen internas ou sociais, é un acto puro de rebeldía. Que maior acto de rebeldía é que aceptar o mundo e querer cambiálo, ou aceptar unha realidade e querer tratar de vivir, ser feliz nesa realidade. Eu penso que é un acto de rebeldía moi grande, como o que fan moitas persoas cando se enfrentan a ese golpe de realidade que a mellor pode ser inmovilizador e ainda así van cambiando e amoldándose. Eu penso que é un acto de rebeldía moi grande. E cando eses actos de rebeldía súmanse, penso que se pode cambiar o mundo e a sociedade, que creo que é a miña maneira de ver o mundo e un pouco a maneira de ver, creo que deste libro. É unha rebeldía en base ao amor de querer cambiar o mundo a mellor. E logo está o personaxe de Melón, que é un personaxe que probablemente encarna a maldade, non? Se cadra frente a eles, pois o resto dos personaxes, bueno, algúns dos personaxes, decir, como Ledicia ou como Norok, non? Encarnan a bondade, ou realmente, digamos, non hai polos tan opostos, decir, como concibes? A mellor a xente que lee este libro pensa que hai un construto maniqueísta de bons e malos. Eu penso que non, polo menos non era o que quería. Creo que un libro que se construye a varias voces, de feito, hai varias personaxes que contan a súa maneira de ver, porque penso que nin os malos son malos por ser malos, senón porque o camiño que tiveron na vida e a súa maneira de afrontar os seus problemas leváronos a tomar esas decisións. Melón, que é o malo, quero dicir, el ten unha razón de sí, porque é malo, porque toma esas decisións. Necesita facer iso para encontrarlle sentido á súa vida. E penso que é algo moi humano tamén, non? Tratar de fuxir da dor e mentíndote a ti mesmo, que é o que fai el construe mentiras para protexerse.
que parece que acaban autodestruindo, non? Sí, porque penso Bueno, que... estamos falando demasiado, quizás. Sí, bueno, non pasa nada. Penso que calquera persoa, é que repito, é algo moi humano, penso que a nosa principal amenaza canto personalidade e ser humano somos nós mesmos. Para vivir neste mundo o mellor posible, creo que o principal é estar ben con un mesmo. Entón, que tamén outras cousas claves deste libro. Melón nunca aprende a estar ben consigo mesmo. Ese é o seu principal problema. Logo hai mil matices e todo, obviamente. Pero non unha novela de bons e malos. Por lo menos non era a miña intención. Pero logo esas contradicións que viven os personaxes e tamén a rebeldía, pero tamén a insatisfacción, non? Digamos, levaos a unha situación de violencia en ocasións, non? Entón, que papel lle otorgas a violencia na novela? Porque na sociedade real existe, é dicir, e é forte, non? Sí, eu penso que a violencia é un sentimento máis, é unha situación máis co que teñen que lidar as personaxes. Tanto a violencia física que hai, como a violencia social e a violencia consigo mesmo, porque Mario, outro protagonista, é totalmente destructivo consigo mesmo, exerce unha violencia consigo mesmo que o leva a punto de perder a súa familia e perderse a sí mesmo. Entón hai violencia en moitos tipos, porque a violencia é algo tamén humano en sí mesmo. Creo que este libro ao final é unha reflexión sobre como aceptarse un mesmo. Entón hai moita violencia porque todas as persoas exercen violencia hacia un ou hacia sí mesmo ou hacia fora. Logo, quizá relacionado con eso que estás dicindo, non? Hai un tema que tamén se aborda na novela e que é difícil de abordar desde o punto de vista literario, non? E ademais aínda socialmente ten moito de tabú, non? Que o tema do suicidio, non? Na novela é un tema moi presente, é dicir, como abordas ti o suicidio na novela? Eu abordo dende ese punto de non quererse a sí mesmo ata o punto de querer desaparecer, autodestruirse. E abordo sobre todo, creo que é unha novela bastante positiva, optimista, e abordo que ese camiño, se hai redes de cuidado, redes de apoio e tes esa rede que te ampare, que te protexa, todo o mundo pode percorrer o camiño de volta e aprender a aceptarse e a mellorar, que penso que esta novela transmite iso, que creo que é algo que eu vexo así, porque normalmente é o que lle pasa aos protagonistas, a súa tristeza, a súa autodestrucción provocan que se queren quedar sós, e candándose sós nese círculo cada vez están máis desprotegidos ata chegar a ese punto. Os malos non os animan a suicidarse, simplemente os deixan sós con súa tristeza. Por iso penso que é unha novela que fala, oye, é unha merda isto, pero se tes unha rede, se tamén ti traballas contigo mesmo, é algo que pode mellorar. O sea, que en realidade tamén fala do desamparo e da fragilidade do ser humano, non? Sí, da súa claro. condición. Claro. E ao final volvemos ao mesmo, a súa condición de comunidade, non? Sendo seres solitarios, vamos a ser moito máis vulnerables. A sociedade pode destruirnos e tamén pode protexernos, e creo que tamén é a outra dicotomía que hai neste libro. Pero no fondo, digo porque quizáis coas preguntas que che fago tamén damos a sensación de que é un libro triste, non? E, sin embargo, un libro esperanzado. Non, creo que é un libro optimista. Decías antes eso, que é un libro optimista. Sí, optimista e esperanzado, non? Que abre sempre esa ventá cara ao futuro, cara a mirar positivamente o futuro. Digamos que eso é algo que querías marcar tamén na novela, non? Sí, eu non dixen que vou querer marcar na novela, pero creo que a novela responde a maneira de ver que teño o mundo. Eu sou unha persoa que ten tendencia a estar triste, pero tamén sou unha persoa que é tremendamente optimista e soñadora. Poden parecer actitudes totalmente diferentes e incluso contrarias, pero
pero creo que se complementan como podemos sair de aquí e podemos mellorar. E creo que a novela transmite iso. Todas as personaxes loitan por ser felices. E iso xa é un acto de rebeldía e de valentía que creo que é gigantesco. Permitirte a licencia de loitar para ser feliz a mí pareceme algo que soa super romántico, filosófico, me parece un acto de rebeldía gigantesco. E tamén de optimismo. O que pasa que aí tamén, digamos, deixas claro, non, con respecto ao que dis, non? Deixas claro que hai unha diferencia, digamos, entre o que se determina ás veces por ser feliz e o que consideran as persoas que é a felicidade. Claro. Extrapolado á sociedade actual, o que, digamos, se nos transmite socialmente que é a felicidade e onde logo cada un atopa a súa felicidade. Exacto, para min esa chave tamén o falaba outro día no club de lectura isto, pareceme super interesante. Creo que iso é a chave. Ao final, nesta sociedade, e creo que nos pasa a todos de alguma maneira, pensamos que ser feliz é cumplir unha serie de parámetros. A min pásame. Cando a mellor ser feliz é algo moito máis simple. E que ao mellor se resume nun acto, facer un acto cada día, eu que sei, dar un paseo, ter unha conversación, poder apertar a unha persoa que queres. E normalmente pensamos que ser feliz ten que cumprir uns parámetros. E creo que estes personaxes sufren iso. Non se aceptan a sí mesmos porque creen que non son aceptados socialmente por esos parámetros sociais. E penso que a felicidade de cada un é totalmente diferente. Ao mellor o que te fai a ti feliz, a mí non, e viceversa. E penso que é o vai do libro tamén. Logo hai unha cuestión, por cambiar un pouco así de tema, non? Que a mí tamén me parece chamativa, e é a presenza dos deuses, das ordes que dan os deuses, dotada esa simboloxía e mitoloxía alrededor dos deuses, non? É dicir, aí no fondo hai unha reflexión sobre a religión, sobre o que a religión determina ou sobre o que é a religión tamén, non? Sí, volvendo un pouco... A religión entendida en sentido amplo, Sí, claro, volvendo un pouco de antes. Ao final a religión é parte dunha cultura, se unha religión creo que non se entendería, porque a religión dá resposta ás preguntas fundamentais que se fai calquera ser humano na súa vida. Entón a religión é importante en canto as persoas de Baroña entenden a súa realidade a través dunha cultura que neste caso está amparada en explicacións religiosas. Ti tes que ser así porque tes que axudar a teu Deus. Ti tes que ser así porque vas facer feliz así a teu Deus. Pero quero dicir algo que pasa en calquera sociedade, sexa incluso atea tamén. Porque ao final o dogma religioso pode ser sustituído por un dogma político, un dogma filosófico. Entón, repito de antes, ao final é unha reflexión sobre como se construe unha sociedade humana, que parece super filosófico isto, pero para nada o é, creo. Ao final son persoas que están aí e viven en unha aldea normal, que con as súas normas e tal. E a religión forma parte da aldea como forma parte de calquera outra. En canto a mitoloxía era o mesmo, ao final son maneiras que temos de explicar a nosa realidade. Eles están rodeadas dun campo de néboa. Se eu vivira rodeado dun campo de néboa e cada vez que vira a praia Pansón, que en verán pasa moito, e empeza a entrar toda esa néboa aí, se eu non tivera unha explicación científica, mellor diría, ostra, isto debe ser cousa dun deus. Este deus quere comunicarnos algo con isto, non? Só hai que falar cos vellos e preguntarlle as súas lendas e aí temos mil exemplos de mitoloxía e explicacións chulísimas que creo que é un pouco que hai detrás ao mellor desta construción. E por cambiar un poquinho tamén, ir a cousas, digamos, máis prácticas, non? Unha das cousas moi ben feitas na novela, conseguidas, é a trama, non? A propia estrutura. É dicir, como te plantexas a hora de escribir, como te plantexaches, non? A hora de escribir esta novela, digamos, abordar esa trama ou crear esa estrutura para logo desenvolver toda a historia. Como é o teu método a hora de escribir? Pois o meu método é botarse a imaginar e andar. Esta novela está escrita moi pouco tempo, de feito. Non son unha persoa que planifique moito escribir,
simplemente imagino e vou avanzando e creo que teño moitas lecturas detrás que me estudos tamén que en canto a estrutura pois xa me vai saindo un pouco inconscientemente. Non hai unha estrutura planificada, non sou un escritor que planifique moito o que escribe, senón que me gusta ser libre e imaginar logo pois a mellor a estrutura é un desastre, pois xa se arranxará. Pero non, a trama non está moi pensada ni moi planificada, saiu dunha maneira un pouco natural, pero como sae normalmente a miña forma de escribir, gústame fluir xunto ás personaxes e imaginar que de alguma maneira que son eles, porque eles ao final son parte de min. Pois xa que non me aches, digamos, os teus referentes que, digamos, en certa medida te axudan a crear esa estrutura ou tal, cales son eses referentes? É dicir, cales son a literatura que ti reivindicas ou eses autores que lees, é dicir, que ou que te determinan tamén a hora de escribir? Sí, eu creo que teño moitos, xa non só autores, cineastas, músicos, o meu avó, os meus pais que me animaron a ler, os meus profesores, ao final todos somos, eu creo que todos temos mogollóns de referentes e a nosos construtos, os nosos libros, nosas novelas, nosas creacións son un construto de toda esa bagaxe que traías. Eu sí que me gustaría este libro, ao final é un xénero que me encanta, é o realismo máxico, sempre o digo, pero porque é un pouco a maneira que teño de entender a realidade. A veces para entender a realidade e a miña realidade a min gustame imaginar e perderme noutros mundos que den unha explicación a ¿no? Entón, se teño que facer, pois penso que toda a literatura oral galega, toda a tradición oral galega é un referente fantástico para isto, porque ao final é un realismo máxico puro. Cunqueiro tamén, se me vou ao outro lado atlántico, García Márquez, Juan Rulfo, pois diría uns deses. Pero creo que bebe de moitas, bebe de min e eu bebo de moitas fontes. Falaches ahora das fontes da tradición oral, non? E ademais en Nigrán, cando fixemos a presentación en Nigrán, no Meaches estaba ali presente o teu avó, digamos, como fonte de inspiración, non? Digamos, esa literatura que se transmite de boca en boca a través dos séculos e que pervive e que continúa transmitíndose ás novas xeracións precisamente gracias a esa forza da oralidade, non? A ti eso tamén te impactou, non? É dicir, tiñalo cerca, tiñalo na propia familia. Sí, ao final ter unha persoa que te conta contos é ter moita sorte. Non me daba conta ata que xa tiña máis, o sea, ata hai 4 ou 5 anos que empecé a decir, ostra, aquí hai cousas que pensamos que se atopan fora. De feito, recentemente, como xornalista, estou cun proxecto tamén que sae cada domingo de recuperar lendas da tradición oral de Vigo en súa área. Estou atopando historias que son maravillosas, historias que non coñecía ni me imaginaba que estiveran aí detrás dunha pedra no Galiñeiro ou detrás dunha lagoa en Coruso. Pareceme unha chulada, e penso que a xente nova temos un pouco ese deber de escuitar as nosos avós, porque ao final son as últimas testemunhas dun legado que se nos apartamos del vai desaparecer. Sí, porque en certa medida a cultura urbana acaba con ese legado, non? Quizáis internet é un pouco o futuro de transmisión dese legado, aínda que cambie de plataforma, non? Realmente, sí, creo que a transmisión oral está moi interrumpida agora, porque as formas de comunicación cambiaron. Creo que tampouco temos que dicir, ai Dios, que problema, porque as sociedades evolúen e a nos tocou nos vivir este momento. Pero creo que tamén temos que ser conscientes de que pero porque a min o realismo máximo que dicía, a min gústame que o meu fogar, a miña natureza este dotado unha identidade. Se ao final deixan ser todo é árbores e pedras,
estamos perdendo un pouco de alguma maneira unha identidade que nosa porque se construiu así o lugar onde vivimos. Eu penso que é bonito preservalo e xa non só bonito, é divertido. Creo que é divertido, penso que é unha ferramenta educativa moi interesante. Solo que para saber que é divertido temos que saber que están aí, contalas e aprender a contalas tamén, que creo que eso é o proceso divertido. Ese libro ao final neste libro hai dúas sociedades, unha sociedade digitalizada, unha sociedade no que todo é moi rápido, e a outra sociedade é unha sociedade de tradición oral, como podía ser a nosa hai 80 anos. Tamén hai ese por eso a súa mitoloxía é diferente, creo, tamén. Ves, mira, xa estou entrando noutro campo que non pensara tanto. Pero tamén interesante, non? Sí, claro, que é moi interesante. E ti como xornalista, e esta creo que é unha pregunta inevitable, non? Ademais, nun momento en que prima chegar antes coa noticia, antes que os outros medios, non? Que é unha consecuencia, digamos, que trouxe a digitalización e que ten que ver tamén coa calidade da información. Sí. Como xornalista, onde atopas a barreira entre escribindo diariamente, non? A barreira entre a literatura e o xornalismo? Crees que está máis diluída, que é máis forte, que como ves esa barreira? Alimentaste dunha para outra? Eu creo que de alguma maneira alimentanse, pero eu separo as e tamén teño unha preferencia clara, prefiro imaginar e ter liberdade a contar que o mundo do xornalismo, polo que un pouco polo que ti dicías, que tamén é moi bonito, pero para min a maior diferencia que a escritura, a ficción para min é un lugar onde liberarse, é un lugar onde imaginar, é un lugar no que disfrutar, e o xornalismo é un deber coa persoa coa que estás traballando, que lle estás contando a súa historia, ou coa que estás entendendo a súa historia. Eu penso que ao final o máis importante un xornalista é a empatía de querer entender e querer compartir e querer contar a historia dunha persoa que necesita contarse ou que ten que contarse. Normalmente a voráxine actual pois fai moi difícil moitas veces ter esa pausa para entender ben unha historia e unha empatía, pero bueno, penso que iso é culpa de moitos xornalistas e tamén é culpa de todos nós, que ao final tamén estamos apoiando unha maneira de consumir información nos nosos dispositivos, xa non digo de xornalistas, senón nas redes sociais, que van contra esa pausa de querer entender e escoitar unha historia, non? Poderíamos tamén outra vez volver á tradición oral. Entón, claro, na literatura non teño esas fronteiras, podo ser máis libre. No xornalismo, pois tes un deber que tamén é algo moi bonito, pero tamén unha responsabilidade máis grande, que te pon máis nervioso, por lo menos a min. eu sinto moitas veces cando escribo algo que teño cariño, ao día seguinte sempre me levanto e digo, ostra, como non lle gustara ou fixera mal, que horror, que responsabilidade, non? Pero bueno, esa é a miña maneira de velo, cada profesional aí coa súa conciencia. Pero sí, para min son bastante diferentes, e a estrutura pode ser parecida porque é unha estrutura narrativa, estamos narrando, pero é diferente porque estás narrando algo que tes que cubrir cunha serie de normas e unha serie de normas propias, morais. Na literatura non. Pero como podes falar tamén que é distinto escribir, ti sabes, narrativa, poesía ou teatro, por lo menos para min. O teatro supoño que tamén che aportou moito, non? Ti como, sí, claro, como director teatral... Sí, probablemente se no teatro non me atrevería a ensinar isto, custaríame moito falar con vos aquí, e grazas ao teatro ao final atopo esa liberdade, crezo tamén eu, e ao final é unha ferramenta pedagóxica maravillosa, e é outra ferramenta na que contar historias non é tan solitario como ser
contar novelas, senón que as contas cun grupo, construes a túa historia, vai cambiando, é máis viva, logo representas, o público non te ten por que dicir nada, porque ti estás vendo obras e sabes que se lles gusta ou non. Entón é algo moito máis vivo que literatura, pero claro, para mí apórtame cosas distintas. Unha cousa apórtame algo, non sabería decir que prefiro tampouco. Claro, o que pasa é que aí na literatura, digamos que non ves a cara do lector, non? Cando está, claro. Non sabes a súa reacción, no teatro sí, non? Pero aproveito xa para facerse outra pregunta que ten relación con eso, e é como estás percibindo as lecturas que che fai a xente que che comenta, non? Sí, o por ahora ben. Ou sorpréndeche algo do que che din, ou como... Sorpréndeme que a novela cobre vida máis alá de min, que son o que dicía un pouco antes, para mí é o máis bonito. E outro día cando fui ao club de lectura falando sobre a novela, dixen, joe, que chulo. Pero incluso se din cousas negativas, eu encantado, digo, joe, así aprendo. Porque eu mesmo, ahora collo este libro e digo, Dios, isto cambiaría isto, que creo que tamén é algo positivo, que un escritor diga neste tipo de eventos, diga, pois mira, a mí este é o meu libro, faría de outra maneira porque considero que ahora podo facer mellor. Entón aprendes moito sobre ti, sobre a escritura, e reflexionas sobre temas que a mellor estaban aí, pero ti non reflexionaras tanto. Entón aprendes sobre o que escribiches. Entón eso é unha chulada. É o que máis me está gustando. E logo tamén que ao final é unha excusa para que os teus seres queridos pois teñan un lugar común no que falar e no que atoparnos. E iso para mí tamén é moi bonito. Eso é algo máis persoal, pero ao final tamén escribo polas persoas que quero, porque tamén gracias a eles estou escribindo. Entón vai un pouco da man. Bueno, fagoche xa unha última Señal. pregunta para rematar. E en certa medida o amor é a salvación dos personaxes, non? Pode ser a salvación dunha novela, pode ser tamén a salvación do mundo. E é unha pregunta moi global e moi ambiciosa. Sí, eu creo que sí, ¿no? Pero creo que non é tan ambiciosa, porque penso que sen amor porque vas protexer algo, ou porque vas querer salvar algo, ¿no? Se non queres algo, pois que pase, dame igual, ¿no? Pero dende as cousas pequenas ás cousas máis grandes. Entón, é o que dicía co seu exemplo antes. Eles, dende o seu amor á lectura e a literatura en galego, crearon un espazo que é fogar de moita xente agora. E o fixeron solo pola súa propia historia de amor. E ao final, dende aí conectou unha historia máis amplia. Entón, eu penso que o amor non só digo dun xeito romántico, parece que existe unha novela de románticas, pero o amor en todas as súas formas é o que nos move, e tamén o que pode salvarnos das cousas malas, se vamos en xeral, pois do mundo. Pois salvar o mundo, claro. Pois moitas gracias, non sei se queres engadir alguma cousa. No, grazas a ti, grazas ao programar e grazas a vos. Pues simplemente por a miña parte agradecer á librería Cartabón que empezou dicindo empezaches dicindo ti que os coñeciches a partir da reportaxe, sí, non? Ou algo así. Sí, sí. Bueno, eu creo que sinceramente Vigo sería unha cidade moi distinta sin a librería Cartabón. Pois sí. Teño ese coñecemento porque é un núcleo de resistencia do libro e desde logo do libro galego pois fundamental. É unha maravilla. Se eu titular aquela crónica deles, o cinema paradiso dos libros de Vigo, ou algo así creo que era. A mí o que me transmitira aquela película, que volvendo outra vez á historia, ao legado que temos cultural, ¿no? Pois o que me transmitira aquela película, ese amor por unha arte, eu falando con vos fora o que sacara esa conclusión, parecíame eso, amor, o que falábamos, unha historia de amor, que é un pouco que nos move. E grazas por vir. que estaba o día así chungo e agradecévolo moito. Pois moitas grazas. Grazas a ti, Fran, como sempre.